Chantada ofrece un gran espectáculo. ¡Viva Folión! Son xogos tradicionais que os da organización do Folión para os nenos, basicamente. Unha actividade máis para o Folión e unha actividade máis para os nenos, para meter os nenos xa no Folión. Estamos xogando todos os xogos os que máis sabemos para pasalo ben coas nosas amigas e disfrutar do día. O que máis me gusta é o aro. Consiste en coller un pau e darlle voltas ao aro. Cando era nova, o meu avó explicábame un pouco os xogos de antes, e nada, aprendín un pouco os zancos de madeira e cos aros. Entonces, bueno, é bonito recordalo nos tempos de hoxe, non todos son maquinitas. Había una vez un circo que alegraba siempre el corazón.